É gracioso só con ver. Vese que é que é natural, que non é forzado. De que lle poñen un guión e transforma. Dicen que eres el promedio de las 5 personas que más escuchas. Por eso te traemos gente que tiene mucho que contar, para que puedas hacerte el interesante y tener siempre de qué hablar. Con o bláxido da galega, das pelis de galego, que iso é ouro puro. O que está igual que el que solta outro non poñen o carro diante dos bois, sabes? O sea, bueno, que a maioría da xente que critica o humor negro e que se ofende polo humor negro, quería ver as súas conversacións a WhatsApp. Nosotros ya hemos aprendido. Ahora te toca a ti contarlo. Empieza Made Podcast. Benvidos e benvidos a un novo episodio de Más allá del equipo. Hoxe imos facer este episodio tan especial con Gabi. Benvido, Gabi. Hola, gracias por invitarme. Un placer. Gracias a ti por vir. Nada, non estou cohesionado, ni nada, non puxeron a pistola ao peito. Para empezar, saber un pouco a túa historia, temos unha pequena dinámica que sería cal é a túa historia nun minuto. Se nos podes contar un pouco quen é Gabi nun minuto. Pois vou facer un monólogo, vale. 3 horas, duro 6 horas. Un minuto non creo. Referente ao que é a miña vida no que foi evolucionando en todo, non? O sea, pois nacín. Ben. Teño eso, teño bachillerato. E aí, unha vez que cheguei a bachillerato, que é o punto de inflexión onde empezas a decidir que vou facer da miña vida, decidín estudiar educación infantil. Estudei educación infantil, fixen primeiro ciclo superior, despois fixen a carreira, vivín 3 anos en Lugo, sobrevivín a Lugo, ao frío de Lugo, e despois comecei a traballar na rede de escolas da Galiña Azul. Actualmente son o director da escola, despois veo antes veo unha cuarentena, salteime a época da pandemia, sabes? E aí douseme por facer un vídeo que se fixo así, veu moita xente, dixo, sempre foi algo que sempre me gustou, a verdad, pero nunca os puxen, sabes? Nunca foi de, non subir. Incluso por falta de conexión a internet, porque vivín sempre no rural e tiña 2 megas. Entonces aí sí, tal, empecé con o gustillo, facilitou moito a plataforma tamén, a editar e todo eso, e aquí estou agora con vos. Que guai. Pois imos a comezar, Gabi. Nos tamén queríamos contar contigo porque este vai ser o primeiro podcast que facemos en galego. Era algo que queríamos facer tamén. Como non traerte a ti como referente tamén nisto en redes. Entón, imos a comezar con unha dinámica que facemos con todo o mundo. E para iso non sei se coñeces as cartas do Dixit. No. Pero a dinámica é moi sinxela. Simplemente imos pedirche que collas 3 cartas do mazo, as 3 que ti queiras, sen miralas. A cañón. A cañón. E imos deixalas aí, podes deixalas por aí onde ti queiras, e volveremos a elas ao final do podcast para facer, pois, unha reflexión, a ver con cal delas te quedas. Esa é esta mesma. É estupendo. Arrastra. Perfecto. Pois nada, agora para empezar, como dixemos as cartas as miraremos despois ao final do podcast, pero como dicías na túa historia, eres influencer, creador de contenido, educador, eres un pouco de todo. Entón, un pouco de nada. De todo. quen é o Gabi? É a xuntanza das 3 cousas? Sobre todo consideraste educador, consideraste máis influencer? Antes de nada, sí, son educador. Son educador infantil. Foi o que estudei, ao fin e ao cabo é o que teño formación. O resto, sinceramente, non teño formación ninguna. A formación que me dou, pois, o experimentar, o buscar, a curiosidade. Pero a nivel académico, sí. Hai un papel que demostra que son educador infantil e mestre en educación infantil. O resto, claro, cada un chamalle X, creador de contido, influencer ou que sea. Para ti, dentro desta creación de contido que está moi relacionado co humor, non? Sí. Como te ves? Como cómico ou é algo que antes nos comentabas, non? Que igual dende a infancia che chamaba, pero non estaba igual as condicións ou o que fora. É algo que dende pequeno xa tiñas dentro, Sí, esa de comedia. feito, cando meus pais tiñan unha cámara digital, cando empezaron a salir as cámaras digitales, sí que facía así como informativo, así toda na miña cabeza, sabes? Que facías o paro con ela, pero claro, quedaba aí, o sea, non... Gustaba verlo, sobre todo, a mí o que máis me gusta é editalo.
O sea, é como que disfruto máis editando. Entón sí que me puñía aí, sí que perdía máis tempo que gravando. Pero claro, eso, é algo que quedaba aí, algo que sempre me gustou facer o parvo sempre. Sempre foi algo que eso foi moi parvo, sigo sendo moi parvo. A verdade é que poderían me dar o título tamén. E a verdade é que sí, eso ao final estas plataformas expuxaron bastante a xente porque pola facilidade que ten de editar. A propia plataforma tanto de TikTok como Instagram, que xa ten introducida a súa ferramenta de edición, fixo que moitos tamén se atreveran a claro, esa parede de despois teño que subilo, que non sei que, con un solo clic xa podía reaccionar a un vídeo que non sei que, non sei canto, era tirar para diante. Entón, moita xente fixo que esa barreira pasara. Nese momento da pandemia, onde ti tes a intención de subir o primeiro vídeo, cal era a túa finalidade? Foi algo que xordeu porque estabas aburrido na casa e o subeches porque sí? Ou tiñas a intención de a ver se chega algo? É que aparte non tiña nin instalada a aplicación, sabes? O sea, eu estaba instalada e non sabía nin como funcionaba, sabes? Porque a verdade que era un formato novedoso, o de deslizar para arriba, sabes? O scrollear todo o tempo, empezou aí, con ese TikTok aí que ese linche vídeos que, sabes, isto, pero como funciona esta plataforma? E saleu un vídeo dun chaval falando en galego, que a verdade que non sei que será dele, a verdade. E vía como eso, que estaba reaccionando a un vídeo e vía que eu podía facer directamente ca plataforma. E saleu xusto un vídeo e vexo, estaba fedellando ali e vexo reaccionar, a ver. E pusei aí, sabes? O sea, a ver como era. Con miña nai. Entón, sí, xusto, así. Estaba así, rollo, sabes, capapada así, sabes? Así, todo sobado. E vexo así, fixen unha prueba, sabes? Desto que probas así, e di, pusei así, tal. E era tuve dous vídeos, así que despuntaron aí. Un era cun chico que era latinoamericano que dicía, ¿cuál es el animal que empieza...? No, se adivina el animal en el que estás pensando, que empezaba por F o algo así, é que non me acordo moi ben o vídeo. Se adivina el animal en el que estás pensando, que empieza por F, le das like e te suscribes. Sí. Claro, por F a maioría di foca, sí. Vale, e dixen formiga. Claro, se que dixen en gallego. Bueno, subir. Creo que nin título puxera, nada, o sea, pum. Claro, despois, 60.000 visitas, sabes? Claro, non entendía nada. Non sabía que eso chegaba a máis xente. Solo pensaba que solo era os seguidores. Xa. A mí non me seguía nadie, sabes? De repente topome con 1000 seguidores da nada. Xa. E digo, que acaba de pasar aquí? Isto non é raro, non... Normalmente ti cando subes un vídeo é poste os seguidores. A plataforma non che expón ao resto. Agora sí. Agora as plataformas escupente por resto do mundo. E como crees aí que está evolucionando pois a comedia igual e todas as redes? Porque agora mesmo é como que a creación de contido, eso, o que comentábamos antes, é moito máis horizontal, e hai toda esta parte de comedia en directo nos teatros que xa non é os clásicos monólogos. Como crees que está esta tendencia? Porque ti estás aí metido, non? Claro, a ver, estar diante dun público é diferente, non? Eu vexo, agora, sobre todo, hai como unha moda de interactuar bastante co público, demasiada, creo eu. Sí? Sí, eu penso que é bastante demasiado. É como un formato, que tes que saber xogar bastante ben, porque cada persoa ten a súa personalidade. E ti non sabes como lle afecta. É verdade que ti, cando vas a un show, e o pagas... Xa sabes ao que vas, non? Sabes ao que vas. Vale, non me vale de... No, sabes, é como se vou a un show de humor negro que eu pago, sei que está facendo humor negro e me vou... Ai, que mal se portou. No, tío, o sea, sabes ao que vas. Unha cosa que fora algo, un evento que ti apareceches ali de nada e te colleron a ti e te dixen, hostia, eu aquí no. Pero sí como que é unha modalidade que creo que hai que saber facer, pero creo que está abusando demais. É como que está usando como público para rellenar eso, non? E a mí sí que me gustan máis os monólogos puros, sabes? Ver a un cómico, expoñer o seu, que se un momento, sí, que alguén do público que
que intervén, porque sí que sale de forma natural e tal, e queda moi ben, perfecto. Pero así tanta sempre co público sí que... Fai pouco, fun inda ver aquí na Coruña Alberto Romero, que Alberto Romero, aquí, e falaba un pouco disto. Fixo o seu show, fixo alusión a esta parte de que agora é como que é máis o público, non? Que fai o propio show. Que tes que ter, efectivamente, a habilidade. Hai que ter unhas habilidades sociales bastante potentes, porque eso, ti non sabes como lle pode estar afectando a esa persona. É verdad que xogas con esa baza. Esa persona está por ti, pagou para verte a ti, sabe o que vai, é que pode la coller e que tal? Que comeches onte? Bueno, pues... Crees que un cómico deste estilo faise ou nace así? É dicir, ti crees que o feito de ser cómico pode entrenarse? Podes entrenar, pero moito innato. Eu penso que hai xente que é payasa de sí e despois simplemente pulir as súas habilidades. Pero hai xente... Isto como se falaba sempre o mesmo exemplo de Cristiano Ronaldo e Messi, non? Que sempre din Messi é habilidade, don, e Cristiano Ronaldo é esforzo e sacrificio. E sigue sendo un moi bo xogador, pois isto pasa igual, pero onde está o don innato vese que igual tedes na vosa pandilla de amigos alguén que simplemente está falando é inevitable de rirse, sabes? O mellor fai desto e fai unha situación graciosa. Diste, jova, que habilidade tes para facer texto gracioso, sabes? E parte, eu teño colegas que me parto o cu que totalmente que paso moi ben con eles, non son monologuistas, pero diste, se o pule, porque sei que tens que ter unhas habilidades a hora de, estou a falar ao público, o meu colega non, o meu polo dentro de 500 personas é caga por ele, literal, sabes? No, estábamos super gracioso, pero sí que tens que habilitar, o sea, entrenalo, pulilo, entonces eso potenciase e creas unha... E cando te diches conta de que ti tiñas ese don, esa especie de forma de facer gracia a xente? Podes dicir, se que teño ou non o teño, sabes? O sea, como... Fajolle gracia, sea polo que sea, non... Pero é algo que ti esperabas, porque o que nos diste, non? Cando subiches o primeiro vídeo era un pouco, bueno, a min dime isto... ou subilo, pero igual non, digamos, non esperabas que tivera ese impacto, quizás. Non, para nada. Eu non esperaba para nada estar aquí hoxe con vos. Sabes, que alguén me dixera, hola Gabi, que estamos interesados en facer un podcast, eu diría, xa, sabes? E agora mesmo penso estar aquí con vos, fai 4 anos, nin de coña, non mo creo. Como che gustaría evolucionar no ámbito da comedia e do humor? Porque o que comentábamos, non? Hai persoas que igual tiran máis a esa parte de creación de contido tan curto en redes, a parte de crear monólogos ou a parte de stand-up, esta que hai agora. Que che gustaría evolucionar? A min, os monólogos é como que sí que é como... Tírame un pouco para atrás porque sí que como que sí que non creo que sirva. O sea, como que nese aspecto é como non creo que estea preparado para meterme aí. Sí que falo polos codos e todo que tal, podría expoñerme tal, pero sí que creo que é máis mental, sabes? Non teño un problema en expoñerme ao cara a un público, xa teño feito, se non é ter o que sea, 500 personas, o que sea, diante miña, dame igual, pero é o feito de que é como síntome como un intrusismo laboral, sabes? Sabes, como que non me estou aí, sabes? Estou aí porque fixe un vídeo, pero non porque, igual é como que non me merezo estar aí, é algo na miña cabeza. Pero sí que me molaría facer así máis eventos e cousas así, sí que me mola máis. Sí que me molaría máis levar como está así facendo Ibai, sabes? Un Mr. Beast ou algo así, pero a gallega. Sí, eso non hai, así que molaríame leválo, pero máis ao meu rollo, sabes? Sempre de chiste, non tan serio, non te cuadriculado, non, veña risas, facer, eso, adaptar un tipo de programa televisivo para adaptalo ao meu rollo, así que me molaría facelo, porque eso non existe, así que me molaría adaptalo tanto ao formato YouTube como ao formato Instagram. E todo o tema de vídeos, no que eres especialista, por así decirlo, como corres esas ideas, esos vídeos que publicas, son ideas que pensas durante moito tempo, pasas días guionizando, ou son ideas que grabas e subes? Eu
sáleme. O sea, eso sí que non teño, sí. Estou Non aquí, a mí estou aquí con vos, e de feito teño unha parte do meu cerebro que está Non disociando, sabes? Está pensando no que... A ver se acaba xa. No, o sea, pero está pensando en facer incluso co que estades falando, van ideas tamén. Claro. Ostras, son esta situación, pois, teño aquí, sabes? Entonces sí que, ao mellor vou no coche, sabes? Ostras, sabes? Pero moitas veces incluso grabando. Sáleme, o sea, non... Non tes un proceso creativo No, eso, estandarizado. sí, o sea, se hai algo que sí que necesita algo máis laborioso, que necesite que, na miña cabeza, pois poño un plano aquí, outro, sabes? Porque vou crear unha situación que ao mellor é super cotidiana, sabes? Ponte, lavar os platos, pero quero representalo de forma máis exagerada ou tal, pois collo o móvil, traslado, tal, non sei que. Entonces sí que teño mentalizado. E despois, ao mellor, se quero, pois, eu que sei, facer un top cousas, non sei que, entón que aí sí que tes un guión e todo máis establecido, pero polo general vai a improvisación. E moitas veces poño a facer un guión, que sí que teño feito o guión, pois chegar a gravar e digo totalmente cousas diferentes, sabes? Que dou unha frase, algunha puntilla, e telo grabado e dicir, vou a facer, o dicirlo desta maneira, que creo que non me, se non me gusta a min, non subo. Non o subo. Ten que... Pois, eso, durante todo o proceso poderíamos contar un pouco, contábamos antes de empezar a gravar que hoxe foi día de grabación, que estiveches grabando antes. Sí. Como é todo ese proceso? Gravas moitos vídeos que xa tes pensados, é un pouco, eso, como diste, pois vamos a gravar, a ver que sale. Claro, neste caso, bueno, se pon promo, pois sí que eu curro, o sea, penso máis. De feito, xa teníamos da semana pasada, xa puxemos o día e todo. Sí que o tes máis pensado, aí sí. Porque, non sei, esforzo máis cando é algo así, máis profesional que cantar por min, que é increíble isto, pero sí, suele pasar, non sei por qué, pero sí, neste caso sí, despois cando un vídeo que é para min, o sea, un vídeo, bueno, para min e para a xente, o sea, hai veces, vou gravar isto, porque xa teño unha de ideas anotadas que non se levaron a cabo. Por que? Por falta de tempo. Eu teño o meu traballo, tras toda a vida, moitos vídeos que por falta de tempo que me molería gravar e sentarme e inventar, pero non me dá a vida, non me dá a vida. E cales serían eses, quizáis, referentes que tes dentro do humor, da comedia, e que quizáis influíron en como é o teu humor? A min, a nivel galego, sin duda, para min, é Touriñán, nese aspecto, é perdón. Vale, para min son os fares de serie aquí, bueno, top. Touriñán é o exemplo de é parvo con min. Quero dicir, o sea, nese aspecto, vese que é que lle sale. Natural. Que é natural, que non é forzado. De que lle poñen o guión e transforma, sabes? O sea, é como... Se unha habilidade Unha innata. habilidade. É gracioso só con velo. Sale, non é algo, non vamos rir del, pero si sale, e xa ao mellor as caras que pon e toda a expresión corporal é... Eso é el, así. Non hai máis. En todo este mundo do humor, tes unha especie de top chistes ou top tipos de comedia, humor, ou é algo que... Sí, a min faime gracia ao mellor unha tostada caendo, tío, sabes? Pero Ese tipo de humor. Claro. Pero despois hai outro que se ríe xente, pero non me río. Sabes? Como, mira que gracioso é isto. Eu... Bueno. A mí pásame un pouco co tema dos chistes, porque sí que Tamén. Chistes é como que igual sen máis, pero logo todas estas frases tipo de Made in Galicia é o mellor. O mellor. É o mellor un meme super absurdo. Pero super absurdo. Faime rir. Sí, ao mellor esas situacións cotidianas Sí, que tío, pasa sí, algo aquí. que non te esperas, que faite máis gracia co propio É chiste. unha tontería como o mundo, pero sí. O tipo este que non sei se escuitaches o audio, que lle estropeou o coche na Puebla. Buah.
Si, teño un reel con... E tringli, buah. É que Co audio. Bueno, esas co outro cousas- audio que fixo, porque ten dous. Ten un que dixo, Teo, chavos, hostia, non sei que, todo o que. Sí. Eu teño o reel de bueno, din que os galegos somos moi pacíficos e moi tranquilos. De feito, fago como que é un veciño, rompiña, motosierra, non sei que, non sei canto. Mire, xa acabame de contestar. E poño como se por el, vouche reventar, non sei que. Claro, eso para mí é top, en lugar de Sí. chistes, pero sí que cada un aí ten... É que hai audios galegos históricos, Pero moi histórico. Históricos. Eu non sei que edad tedes vos. Cantos anos tedes? 23. 27, Vale. non sei. Houve un audio que tería... Pasábase moi por infrarrojos ou por Bluetooth. Un audio que se fixa moi viral dun albañil, creo que era de Ordes, que se caga en todo lo cagable que non sabías que se podía cagar aí. Porque non lle traían cemento. Faltaballe cemento. Que lle boto aquí? É a frase moi mítica de que lle boto aquí? Botolle terra. E non se lle entende nada. De feito, bueno, tens que escoitar moito, aparte que debe estar grabado, bueno, cun Nokia dos tal, un Motorola dos de antes. E eu fixe tamén o vídeo de profesor de galego en Estados Unidos. E o listening, poño ese audio. Claro. É porque o tipo empeza, está tan cabreado, é impronunciable. É como normalmente os listening que poñían na... Sí, tal, non se entendían nada. Joder, tío, ese audio marcou, tío. Daquela. É que eso sí que é humor. Así, eu de agora recente recordo este home que entrevistaron na galega, que O que lle entran a roubar na que casa. entraban a roubar. O veño. Sí. Ode, que che fixen o que... Sí, ese é brutal. Ese, tío, é que ese tamén... É que é brutal. É que entrevistar a alguén así, é que é ouro, tío. O sea, é que nunca sabes, porque aparte é xente que non ten filtro. Se sabes Sí, que sí, non ten tal filtro cual. ningún, o sea, Tal cual. é que era expón, é como un tío que non sei que entraba un jabalí non sei onde, empezou a facer así. O tipo viña sacar a cámara todo loco, sabes? O sea, e molaba moitísimo porque diste, é surrealista, tío, é todo surrealista. O como o rapaz en riba do cabalo que di que ten unha carracha no caralho, sabes? E si, bueno, vai doe. E de infantil tamén é o mítico este que van a entrevistar ao colexio Nos e pegan, que nos tío. pegan. Ese, Tremendo. Esa é unha No, purada, é que hai... Ese para o colexio non foi tan gracioso, a profesora debe non pasar mal, Debe non pasar mal, eu puxen así e dixen, Dios mío. Ti pensando como director do colexio dixetes, Buah, cara... tío, aparte indirecto, sabes? Porque, a ver, poden soltar calquera cousiña, sabes? Pero, a ver, os nenos son aleatorios, eso sí que é aleatorio, pura e dura. Eu creo que aí está un pouco a gracia, non? Que Claro, cando sí, ti entrevistas a estas persoas da aldea profunda de Galicia, que é como o din sen maldade, o din como son, Claro, no, o é din... que sí, é natural, por eso é, buah, como hai- representa. Tal cual, Tío, moito porque menos filtro, non non? hai guión, como aquelo, había outro vídeo no que o home lle movía o mar, bueno, era a señora toda quente, está loca, tío, porque é real, estaba, tío, que faz? Claro, eu penso ben eso, non sei, de Madrid ou así. Se vedes de Que situacións, ahora sí, porque os ves polo tema de que as redes, a ver, hai alguén, ora ten un móvil calquera, con cámara calquera, grave máis, mellor ou peor, pero teno calquera. E agora ves máis cousas destas, pero a veres que hai, que non sepamos. As situacións que din como moitos juas, se eso gravara, buaf, sabes? E ti para chegar a todas estas situacións, que o teu TikTok, por exemplo, o algoritmo, Non preguntes por eso. como é o teu algoritmo? Son todo... Non ten sentido. Porque todos esos audios que para facer eso, colaboracións ou para guionizar, chegarás de alguna forma ou doutra. Moitos están aquí na memoria, o sea, porque xa os coitara de antes e teños aí como apartados, e mellor sei que, ostras, aquel audio tal, é como a de me echaron droga en el colacao, sabes? Que fixo un acordo de, se un día fixeches algo de festa e non te queres, o sea, te están acordando, recorda, o mellor é que digas, Sí, e poño ese o vídeo, e moita xente, tío, é verdad, tal, porque se recordan, porque ese vídeo mellor estaba olvidado, volvelo a resurxir, é como, bueno, tamén tiro moito coa doblaxe da galega, das pelis en galego, que iso é ouro puro.
E agora non se fan así. Eso as de E antes. os debuxos de antes eran... Que doblaxe era brutal, Sí. brutal. Era tamén sin filtros. O sea, era como... Falabas como na rúa, sabes? O sea, era... Ora, claro, está como moi meticuloso, sabes? Pero antes soltaban, pois, o que soltabas ti na rúa. Eso é o que fixo que tamén tovera moito rebumbio a dobraxe en galego. E marcara unha diferencia con respecto ao resto das dobraxes. Home, que Lucas Skywalker lle solta outro non poñen o carro diante dos bois, sabes? O sea, eso non ves por aí, sabes? Eso mola, tío. Eu ainda acórdome de que saiu en TikTok fai uns días de agora os debuxos que son todo un lenguaxe pois moi cuidado, moi para non herir a nada. E despois poñía a comparativa co Dragon Ball, que para min marcou unha infancia, que estaba pegándolle ao fillo de Son Goku, dicíndolle de todo, e o padre sí. E o doblaxe era increíble porque era natural. Era Natural, porque... sí, pero é que é o que dis ti. Bueno, a verdad que hai debuxos dos 90 que son... Cuidado, non, cuidado, cuidado, sabes, a ver, tamén fomos evolucionando, por favor. Pero sí que é verdad que é como esas expresións que se usaban antes, que tampouco non eran nada ofensivas, aparte nos debuxos, ou Son Goku un día que día ao Dr. Gero, non sei se conoces, tratas de dille, que dis, vello, ou cala, vello, ou que hostia dis, vello, sabes, dixe así. Eso, a ver, non pasa nada, está dicindo porque é un robot, que son maiores que está dicindo aparta. Eses certos detalles, pois eso molaban antes. E aí, como ves ti o tema de... Porque tamén un pouquiño o podcast o pensamos neste sentido de, por unha parte a comedia e o humor, e pola outra o ámbito educativo. Como ves o tema dos límites do humor? A ver, antes de nada, nós non debemos de ser referentes de nadie, creo. O sea, deben de ser os pais. Controlan o que ven. Só que, claro, hai que ter moito cuidado. Ahora mismo o móvil é unha arma moi perigosa. Estamos en contacto cos nenos, é verdad que ahora a atención baixou. É real. A hora de comer ponse o móvil, pero aparte non é que teñas... A ver, eu teño comido que televisión, co Simpson, sabes? O sea, non é mal, pero é que non é o mismo, estás vendo un capítulo centrado, estás comendo, tal, eu vexo como diferente que estar con... A dopamina Pum, instantánea. pum, aí damos. A dopamina. É todo, pum, bombardea, non retén nada, non hai nada. No outro había un contexto, un argumento, unha línea temporal. Isto que línea temporal? Se te sale Luli Pampín. Bueno, Sí, ese non che gusta. o Polo Pepe, pero despois transformado en un robot. O sea, é que non ten sentido, o sea, non hai unha línea temporal, non hai un argumento, non hai nada, é todo pum, a bloque. E claro, ao fin e ao cabo, os debuxos, pois, bueno, eso, non comer con debuxos, ou tan co móvil todo o tempo. Ai, é que toma o móvil, non molestas. Esto típico de ir ao restaurante cos nenos, están alboreteados por aí, tablet na mesa, móvil, dibuxos efectivamente. e que se entreteñan. No, tío, non podemos recurrir solo a eso xa, pumba. No. E dentro do tema que falábamos antes, humor negro, non... Crees que debería haber, ou como crees ti... Eu creo que o límite está en cando vas contra unha persona. Quer dicir, a min que fagan, non sei, con... É verdade, como digo, que insultar a un colectivo, pero eu non considero un insulto, ao fin e ao cabo é ficción. É unha película, non estás pensando realmente. Bueno, é o que di, a maioría da xente que critica o humor negro, é que se ofende polo humor negro, quería ver as súas conversacións de WhatsApp. E a súa galería de fotos. Sempre. Porque se te digo que nadie se salva. Nadie. Entón, crees que, por exemplo, falabas dos colectivos agora, pero tamén xente famosa, políticos, crees Sí, que ao mellor hai límite aí no humor cando é cara a alguén? Eu aí... É que eso... É que...
É complicado. É complicado, é complicado. O sea, por exemplo, os chistes que eran moi famosos de Irene Villa, que era unha víctima de un atentado, que houve unha época na que todo o mundo estaba co humor que era todo. Entonces, No, que realmente é un... é que vas directamente hacia ela, sabes? O sea, é que vamos a ver. Claro. O sea, non é o mesmo que diga así aleatoriamente tal, que moitas veces falo nun entorno contextualizado e todo, que sobre todo entre amigos e tal, que todo o mundo fai, todo, e o pensa, e o fai, nun contexto de amistad, o sea, de tal. Pero cando os pos, e depois todo o mundo, bum, masificas, estás creando, eu sei conto un chistón un colega que dá aí, é como me conta el, non se expón a todo o mundo e vai hacia esa persoa. Entonces, eu non sei, é que é bastante complicadillo. Sobre todo o tema de contexto que nos Sí, dicías, o contexto, contextualizar todo, Porque, sabes? efectivamente, o tema de antes de vas a un show onde sabes que van a hacer comedia contigo como participante, como público, e realmente, obviamente, seguramente haxa cousas que se poidan dicir que están fora de contexto, independentemente disso. Totalmente. Pero que en xeral, non? Sabes onde vas. Sabes onde vas? Eu, nese caso, sí. Nese caso non te podes ofender. Para mí, o sea, non te eres unha soca. Sabes? O sea, non ten sentido que vayas a un susto, un monólogo de humor negro e te ofendas. Sabes? O sea, non ten sentido ningún. Pagaches por ver o que hai. Me comentaron que non fun a cegas. No, pero, bueno, ahora que está Juan Dávila, que é o que interactúa moito, e fai roza os límites. Sí, está aí, Sí. E fai no dunha maneira no que xoga cunha persona cega, vacila, pode virar en silla de rodas e vacila, e o bo é que naturaliza e normaliza. Porque trata como que é, unha persoa, sabes? A mí iso tamén é algo que digo, pobriño, como que pobriño? Sabes, de feito, con de xente con discapacidade, o menos quere que trates como unha persoa inútil. Sabes, como que suena dicir... Que xa estás poñendo, non? Como vai? É como un neno pequeno, No, non? Que igual tío. xa non o tratas como unha persoa completa. É como... Crees que o humor pode ser tamén unha forma, un método de achegar, normalizar ou achegarnos a este tipo de situacións que moitas veces pois tratamos de formalizalas de forma moi forzada, moi tal. Crees que o humor pode ser un método para facelo? É un método, e parte incluso, creo que tamén como medicina para unha situación. De feito, escoitaron, non sei, un podcast fora, un monologuista de Estados Unidos que lle morrera o pai nas Torres Gemelas. Nos seus monólogos sempre, bueno, de humor negro, e fai o chiste do pai. E dixo que el, humor, foille Como terapia, unha terapia para superar a morte do seu pai. Sí, e teño un colega que, bueno, que pasou por unha situación parecida, fai cada broma que se che vai a pinza que a súa familia. E el di o mismo. Claro, é como se é un método de Como normalizar, canalizar esa forma, a verdad que ten unha actitud brutal. Despois o que fai, claro que digo, despois o mellor chegan a casa e o que eso, descargas todo e, sabes, derrumbaste, que eso fijo ademais. Claro. Porque é unha pérdida moi grande e todo, é tráxico. Pero despois é como que necesitas normalizar e facer humor de que é unha situación que, bueno, que pasou e intentar canalizarlo desa maneira. E ademais aí o que é moi importante é o ambiente no que está. Cando estamos nun contexto seguro, temos a posibilidade de facer este tipo de bromas que serve para ti, sabes que ninguén te vai xuzgar, non pasa nada. Efectivamente. E no tema este do humor negro, porque falábamos de eventos antes, de Jordi Wild, imagino que o conoces, o seu propio evento, ten especificamente unha parte do evento para o humor negro, pero o humor negro, sí, a outro nivel. Crees que aquí hai límite? Porque... Non, porque aí xa saben o que van. Aí é un contexto de que saben o que van. De feito, xa dixeron que, por exemplo, do primeiro ao terceiro,
que xa leva tres edicións. Claro, o primeiro era como bastante chocante porque moitos dos que estaban aí non sabían que iban, non sabían que ibas poñer. E aparte, el non revisara o guión, sei que. Entonces, soltou auténticas animaladas, sabes? E ver que diste, Dios mío, sabes? Pero bueno, a xente tomou no a ben, e xa a segunda edición xa era como, xa saben. Xa estás esperando. Claro, e de feito moita xente xa o pedía, incluso. Insúltame, sabes? E a terceira xa foi Sí, que ten que... insultante, Claro. xa directamente. Público para todos os... Home, claro, os sí. De feito, cando digo, agora metes unha patada, salen 80.000 creadores de contido, pero cada un ten o seu público. Eu non teño público de... Pois eso, de... Pois Pablo Meixe, non teño público de Prado Rúama, que tamén de aquí. Cada un ten... Fai a súa movida, e a xente que te sigue é porque lle gusta eso. Hai uns que lle guste as tres, e sigo os tres, pero hai un que solo te sigue a ti porque, hostia, eu gustame eso solo. Claro, todos temos o noso público, o noso nicho, a nosa comunidade. E ti como, ademais de, pois, persoa que está no humor, na comedia e demais, como comentabas antes, como mestre, como consideras que é o humor, o traballo, para mellorar o ámbito educativo? Como na escola pode utilizarse a comedia ou o humor como un recurso educativo? Ou é algo que empregas ti? Sí, bueno, eu sí. Eu modifico os contos. Sí? Sí. A min gustame moito, sabes, o momento do conto. Para min é como o meu monólogo, sabes? A fin que estás facendo como unha actuación para os nenos. Disfruto moito porque, bueno, hai contos tamén que están desactualizados. Xa, casi como os debuxos dos 90. Sí, ao fin e ao cabo, somos que che dan, temos moitos que están actualizados tamén. Traduzos, porque temos algún en castelán, entonces usamos os traduzos, tal. Así que, moitas veces modifico, doulle un toque, incluso, sobre todo ca aula dos maiores, que son xa os que teñen máis, o sea, xa falan e demais, que participen. E moitas veces incluso modifico o mesmo conto dunha semana a outra, sabes? Vou para que entablen comigo, porque os contos ao fin e ao cabo era unha vez, non sei que, non sei cando, Claro. Non é o mesmo que che conte isto. Temos o dos tres porquiños, por exemplo, dos tres porquiños, temos un que é un pouco máis adaptado. Pero eu digo, o porquiño pequeno, que estaba así, estaba cando fai unha casa de... E dixo que completa, non? De palla, sabes? E que lle botou a palla para que para que se fortalecera as paredes e demais? Bueno, empezo a mover, a meter a movida. E di, esterco. Sabes? E xusto hai unha imaxe do lobo que está lendo o periódico. Mira, que está lendo o lobo? Porque non se fijan de que o lobo está aí esperando. Porque está en pequeno e tal. Está lendo o periódico porque está esperando que acabe de botar o esterco na palla. Entón sigo así, empezo a meterme por o ladrillo. Que hai que botar o ladrillo? Cemento. Entonces, despois cando lle meten a pota, e unha pota leva caldo. E que leva o caldo? Empeza a dicir os ingredientes do caldo. Sabes? E entonces vou traballando, e entonces, sí, o conto te queda totalmente E diferente. non sabes onde acaba. E con eso, pois, moitos, sabes? Que guai. Sí, a verdad que mola. A min, o sea, algo que me gusta moito tamén. E o tema do humor, como, eso, ti estás máis centrado na primeira etapa educativa de todas, de feito hai clases que nin falan, é dicir, non hai comunicación, por así decirlo, verbal. Como crees que debe de avanzar o humor en edades máis avanzadas? É dicir, cando pasamos a primaria, cada vez a educación é algo máis serio, na ESO e bacharelato xa nin falamos, o sea, bacharelato non hai humor, non Centro hai penitenciario, nada. Correcto. Non? Como crees que deberíamos adaptar un pouco a facer un pouco máis este tipo de contextos na escola? Non é o mesmo que che conten a historia, hola, o Imperio Bizantino, non sei, a que che conten, pois ve un fulano, e quédache mellor. Canta xente hai que estuda a EBAU, hai un vídeo, hai un youtuber moi famoso que contache toda esta historia, toda a historia de segundo bacharelato desta forma, cun conto. E quédache mellor. De feito, bueno, o meu método de estudo, eu sempre estudei de pé,
e andando, si, pola habitación e falando. Estaba o meu tal, e claro, inventábame, pois, adaptaba como o texto, pois na miña cabeza, pois veo este tipo, non sei que, pois claro, cando na Segunda Guerra Mundial, sabes? O fulano do bigote se porta moi mal, sabes, no, pero ti entonces digo algo na tua cabeza, pois, pa que interiorizalo? E ti despois expolo, pois, con vocabulario máis elocuente, non? Ne pasa, o fulano este, era correcto, sabes? Entonces, sí que che vai quedache moito mellor, obviamente, sí. E debería de usarse, sempre tendo a información correcta, obviamente, sin problema. Unha ferramenta super útil nese sentido para unha aprendizaxe que sexa moito máis constructiva. Moitísimo. Porque ao final, se non estamos nun ensino casi bulímico de vou chapar isto, e ao final non serve. Chapas e escupes. Claro, cando memorizamos a historia, ao mellor ao mes seguinte dices, pois na parte de historia esta, pero cando memorizas o Imperio Bizantino, no ano, acaba o examen, a seguinte hora xa nin te acordas de nada. Que va, eu ao principio sí que era moito máis así, sabes, pum, fotocopiaba, escupía, borraba. Eliminaba, pero por completo, sabes, pum, pas, fora. Porque non me interesaba, sabes, ao fin e ao cabo, é verdade, hai moitas cousas, hai moitas asignaturas que non che interesan. Non todo o mundo lle gusta a historia, porque, vale, cultura xeral. Home, está ben ter un pouco de cultura xeral, sí, pero saber, por menos, que facemos aquí, sabes, a de onde viñamos e o que pasou, sabes, a como chegamos a este punto, sabes, eso sí, home, non tal, pero despois hai, bueno, é na carreira, sobre todo, é onde máis o sofrín eso que está super desactualizado. Sí, durante o grado. Sí, hai moita palla para min, demasiada palla, non... De feito, pareceme máis interesante o ciclo superior que a carreira. Sí. E, por exemplo, nos equipos de profesores, que moitas veces os centros hai moito rifirrafe entre equipos, tal. Crees que o humor é unha peza clave e base de crear a cohesión dun grupo? Sí. Como levas ti? No teu centro é algo que... É así. Sí? Pero non se pode dicir que en todos os centros é así. Pero eu tiña grandísima sorte de ter o ámbito laboral ese. De que estamos a ver unha reunión de equipo e sempre son risas. Risas guai, sabes? E chegamos a unha conclusión boa. Porque hai un ambiente laboral distendido. O sea, estamos o mellor... E incluso cando pasa algo gracioso con os nenos, ao fin e ao cabo, presentanse situacións graciosísimas, sabes, no momento. E iso queda con nós. E iso incluso, pois eso, nunha comida, ainda onte tomamos unha comida, bueno, que era o cumpleaños unha compañía miña de traballo, xuntámonos todos, e ao final, esta semana pasou isto, aparte, ela estuvo ausente, e contámoslle, e pasou isto, joder, sabes? Son situacións que transmítelas e forman que o equipo se una máis, porque estades os dous na mesma onda. E ao fin e ao cabo, non... A seriedade pura e dura, eu creo que non leva a ningún lado. O sea, estar... Non, polo menos a min, abúrreme moito estar así, que che estén aí, que non haxa... No, sí. Se non hai esa conexión tamén máis coñecer a persoa, establecer un vínculo. Supoño que como nas empresas que agora hai todo este tema de team building e tal, non? Claro, sí, o de que construir ese equipo de cañas, ou meterse nun escape room. Tal cual. Sabes? Guai, pero o que falabas do tema das empresas, sobre todo cando falas con marcas, tamén eu creo que notei no bastante. O sea, de que ahora que non che falan tan profesional. Hola, somos o tal, non sei que. Se te mete un emoji no medio. Sí? No texto. E iso, diste, oi. Cambio de chip. Un pouco máis cercano, ao final, non? Sí. Que non sexa tan impersonal. Ao fin e ao cabo, eu son unha persona como vos, como dices, tío, pois, sí, trátame como un máis, sabes? E sobre todo a mí non me mola nada que me traten... Hola,
Perdona, no, tío, ¿qué dices? Estimado Gabriel. Sí, que se traten de usted, sabes? Que diste, que diste? Bueno, sí, E despois, por exemplo, o humor tamén moitas veces hai... Cando queremos dicir algo que non é políticamente correcto ou socialmente aceptado, o humor tamén é un medio para dicir este tipo de cosas en que cheguen a soar tan mal ou para poder chegar a temas complicados desde un punto de vista diferente. Como crees que podemos... Como podemos empregar a humor neste tipo de situacións? sí, bueno, tampouco se pode usar humor, sabes? Para escudarte e soltar unha burrada, tampouco, sabes? A pesar que tamén hai que ter un pouco de raciocinio nese aspecto, sabes? Non todo vale, sabes? Aí sí que non todo vale. Te podes estar falando un tema serio, obviamente, e despois soltar un que sea, sabes? Pero sí que, home, hai cousas que non conlevan. Hai cousas que non humor non encaixa. Sona un pouco contradictorio, porque dixen antes, pero non, hai cousas que non humor. Despois, a través dai, sí que podes facelo. Pero ao mellor hai momentos que non requeren humor. É incompatible. Hai situacións moi serias, sabes? Eso, estamos agora falando dun tema super serio ahora mismo, que non requere humor, pero a mellor despois, sabes, empatámolo e recordamos ese momento serio e rompémolo co humor, sabes? Metes un espadazo aí. Entonces sí, pero a mellor nun momento sí que podemos ter ahora como eso, que estamos tendo un momento serio. Despois partímolo con humor. Claro, un pouco o contexto que falábamos antes tamén, non? Ese momento. Pero sí que é certo que aquí, de feito, en Galicia hai moita retranca. Sí. Moito, digoche, Sí, moita salsa. justamente o contrario, non? Do que che quero dicir. Sí. Pero ti o captas, que eu creo que, non sei, pero dá má sensación de que igual tamén nos caracteriza un pouco o humor galego. Sí, os galegos temos un humor diferente, sí. Eu creo que cada comunidade autónoma ten o seu aquel, pero nós, claro, sí, nós temos, forma parte da nosa cultura. Eso, claro, vacilar un galego, como... Bueno, Fuente xa sabe o que é, xa pasou dunha vez. Dixo, oi, era un señor que non esperaba nada dele e saleu escaldado. Claro, a mí podesme vacilar, pero eu vou te vacilar pero con sutileza. E vou te estar rindo, son un pouco como cínico, pero estou che vacilando ao mesmo tempo. Se ti me vas a vacilar, obviamente. E cales crees que son esas igual diferencias sutís do humor galego? Estou che dicindo unha cousa, sabes, así, tamén o tono de voz cambia, sabes, dilo con máis toque, máis rintintín. Bueno, teño claro exemplo, poño exemplo, fixo un vídeo dunha chica que, bueno, solta unha burrada que di, te la como? Entonces eu salto eu, e dixo, sí, espera, porque a tipo marcha a correr, e dixo, sí, espera, bueno, non debe ter tanto, iba a dar un cacho de empanada a miña nai, non debe ter tanta fame, que tal, sabes? Entonces, sabes, aí iría un pouco o rollo, sabes? Xa. O sea, tamén xogo moito co tema das indirectas. Hai vídeos de indirectas de chicas a chicos, bueno, está. Eu xogo moito tamén aquí con eso en galego. Ves a dar unha volta a parte de atrás do palco da orquesta? E dixolle, pa que? Si diante onde se ve, sabes? A tontería, atrás non se ve nada. Claro, un pouco o tema autóctono, non? Claro. Esas cosas. Claro, os nosos detalles. Cousas, non? Claro, aquí que non son non, que por moita xente o mellor di, no, é que sempre orquestas e tal, pero que, ao fin e ao cabo, verbena, a verbena aquí é verbena, é noso. É noso, é inevitable, tamén é o que move tamén aquí. Ademais, todo este público galego, morriña, verbenas, retranca... Entendo por onde vas. Crees que está, como o propio galego está moi orgulloso de ser galego, deste tipo de humor, deste tipo de... A min, sí que estamos orgullosos, obviamente, é a nosa cultura, pero sí que a min o que me fastidia como que os pos que só hai eso, sabes? Que só eso que diste, morriña, retranca, que só que dixo, que só estamos aquí agrícola, todo moi así, que diste, verbena, eso, que estamos moi encaseados, sobre todo cando fan anuncios de
De para fora. fora, sí. sabes? Porque ao fin e ao cabo o meu é para aquí, sabes? Xa, O meu 90% é aquí, o sea, vai coller o chiste aquí, 100%. E haberá algún que, pues, que veña de fora, sabes? Pero cando faz esos anuncios para fora, e solo é eso, morriña, lusco fusco. Sabes? Isto, tío. Que hai é máis movidas. Aparte que eu son o rei dos estereotipos. Sabes, a miña conta, Sí. sabes, nese aspecto, eu uso moito os estereotipos que temos aquí. Sabes? Pero ao fin e ao cabo a xente é daqui. O sea, non intento expoñer a miña conta, sabes, de que tratarse que acaban a vendo, sabes? Algún acaban a vendo. Pero bueno, se se quedan, pois... bueno, tamén o tema das drogas. Sabes? Outro tópico. É moi tópico, moi topicazo galego. O sea, é real. Pero tampouco podes deixar que é unha situación que pasa, sabes? Pero bueno, a ver, moita xente como, obviamente, un tema super serio, aí sí que un tema para mí é super serio, pero, tío, non podes olvidalo porque, ao fin e ao cabo, existeu, pero non todos os galegos somos narcotraficantes tampouco. Pero bueno, é un equilibrio. Así que se abusa, eu tamén, eu aquí a autocrítica, así que son os vídeos tamén que máis triunfan, Xa, O claro. dos tópicos. Sí. sabes? Aí tamén ti fas moito contribución ao facelo en galego, porque non hai moita xente igual que consiga facer, pois, enganchar a tanta xente facendo humor en galego, simplemente, non? Cal é a razón que che leva, non sei se é simplemente que eres galego falante, non? Porque tamén entendo que haberá outras persoas que, sendo galego falantes, pois igual cambian o seu contido simplemente por castelán, sí, é respetable. Sí, bueno, sei que sai, o sea, tanto dun lado como do outro. No meu caso é porque son natural, son galego falante, fixen ao principio de todo, fixen en galego, sí que fixera, pero ao principidísimo de todo, un par de vídeos en castelán, pero eu miraba e dixo, este non son eu. Non son eu, víame, non son eu, está forzadísimo isto. Foi facelo, seguir facendo en galego, para arriba. Era como bien natural. É como que en castelán, é como que, xa era como que ter o esforzo mental de Dios, non son eu, ter que traducirme, non sei, é como que sale moi forzado. Este guión que igual se estruturan e telo que ler a rajatabla. Non era o Gabi orixinal. No, para nada. Pois vamos a unha última pregunta antes de entrar no noso bloque final de preguntas clásicas, logo veremos. Sería como, esta xa é un pouco máis seria, porque sería como gustaríate ser recordado, é dicir, falábamos antes, creador de contenido... No medio de Royce. Creador de contenido, mestre, educador, como gustaría que se alguén se acorda de ti, que te gustaría que dixera? Pois se algunha vez, é que non sei como depara o futuro, sabes? Eu podo dicir ahora mismo, a min gusta moito, o sea, tanto é que me gusta moito o meu traballo, tanto como educador, tamén me gusta ser creador de contido, e os dous van moi enlazados a como todo no cuidado de nenos, os pais depositan a cousa máis importante que ten na súa vida, que é seu fillo. Os pais agradecenche o que faz polo seu fillo, estes están che agradecendo, pois, que están pasando un mal momento, estás sacando un sorriso. Entón é moi complicado iso que dis, sabes? Porque polas dúas partes hai un feedback moi bo. Estás como facendo que outra persoa se sinta ben. E a mí eso é o que me fai sentir ben. Sabes? Ver ese... Cando che veñen así... Incluso onte nunha festa da Ostra Arcade, viñan penso, pois a mí me pediu unha foto, o gajo estaba ceando e tal, con eso, con moito respeto, esperaban a que acabara de cear, pediron unha foto, e eu non quero molestar, dime sin problema, sabe que tal, e ese sorriso, que é un simple
feito de sacarse unha foto con alguén e foron contentos e eu dixo, sabes? Poder facelos feliz con algo tan simple que é unha foto, sabes? Por eso moitas veces é como que me costa, vale, que cada situación a mellor tens moitísima prisa, non podes, ou acabas de pasar algo moi grave antes a cabeza para mí para sacarse unha foto. Por eso, pero que xa neguen alguén, que a mellor eu sei que hai moita xente que pide moitísimo, a mí, non me piden aí únicamente que sea algo, que sea un mogollón de xente moi aquí en Galicia, pero non, pois son capaz de gestionarlo, obviamente, non teño esa afluencia. Pero, se sei que tal, pero un segundo, tío, eu que sei. Sei que para mí é máis molesto pois que están ao meu alrededor, igual, sabes? Que están, sí, que están nese momento, tío, aparte que é un gancho como unha silva, sabes? Xa. A foto, pero que tal che va? E aparte quedan así como, por que me falas, sabes? Non sei que a foto en marcha, sabes? Joder. Pois que ben, pois o verdad que vaya esas dúas partes siguen así, non? Por todo que che recordado por eso, sabes? O sea, pois sou un tío que foi profe, como moitos teñen eso de moitos pais que marcharon do cole, teñen aínda a súa orla ali e tal. Mira, ese enséñate o móvil, este foi o teu profe. Sabes, moitos pais que me siguen e tal. E polo outro, pois mira este tío. Pois imos ás nosas preguntas clásicas, se che parece? Cantas cartas tens no barrio? Esa xa, como está collida, xa deixamos ir. Logo, temos 3 preguntas, vale? E logo iremos ás cartas. Se che parece, con isto rematamos. Entón, a primeira pregunta é sobre o pasado. Vale. Sería consultarche cal sería ese momento, quizáis, esa cousa que che pasou na túa historia que che influiu máis para ser a persoa que eres hoxe. Buah! De repente como moi profundo todo. Sí, pero aparte non sei, sabes? Non sei que responder. Que igual esperabas unha resposta super filosófica aí. Tuve unha situación traumática de que estaba un día... No, a verdade que tuve unha infancia moi feliz. Que igual foi eso. Sabes, a verdade que tuve en eso, a verdade que uns pais, un pai e un nai maravillosos, darme todo o que puderan dar, entonces eu creo que eso tamén xue a ter unha inteligencia emocional super forte, sabes, que a verdade que son capaz de gestionar moitas cousas a nivel emocional. Considero que teño unha xestión emocional bastante boa, non ao 100%, que eso nadie ten, creo que tal, pero sí que tal, eso creo que tamén aporta que agora onde estou afrontar, pois, todo o comentario canto hai, expoñerme, e eso prepararme, pois a verdade, indirectamente, que non iba a saber a estar nesta situación exposta tanto ao público. Pois vamos agora ao presente, sería un pouco que disfrutas no teu día a día, que é esa cousa que te levantas pola mañá e dices, levántome con ganas porque podo facer isto. Non sou dizer que sempre te levantas que non das ganas, algún día quedo na cama. Aquí, tío, o traballo, ao fin e ao cabo, levanto ás 6 da mañá todos os días, e moitas veces estima tal, pero ao fin e ao cabo eso, vou contento a traballar, sabes, motívame a levantarme, me encanta a rutina. Son unha persona que ten todo así. Sí? Moi cadrado todo. Moi cadrado. E cal sería ese momento do día, quizáis? Esa cousa que fas no día que máis disfrutas? O gimnasio. Sí? Sí, sin duda. Sin duda. Para mí é un método de eu contra os ferros. Nada máis. Ese é o meu momento de, para min. Desconexión, Claro. quizáis. Ese é o meu momento de no que estou eu comigo mismo. Non hai nadie máis. Nadie me molesta. Que guai. Ese pode ser que é o meu momento para min. A minha meditación, sabes? Que digo, hai que meditar, tal. Para min é o gimnasio.
Índonos agora xa entón ao futuro, cal sería ese obxectivo, ese aspecto que che fai ilusión e que che gustaría alcanzar nos próximos anos? Xubilarme aos 40 anos. Aos 40? Bueno, é un É objetivo. unha forma de... A me gustaría a mí alcanzar o poder ter o horario que eu queira, sabes? Moitos dirán, faite autónomo. No, pero eso de ter a capacidade de poder facer o que eu queira, organizar diferentes movidas, que se quero mañán ir a Japón porque sí. Porque sí, porque me lo puedo. E pa diante. É que non haxa nada que me impida, sabes? Que poder incluso vivir 6 meses fora, noutro contexto cultural totalmente oposto a España, sabes? O sea, todo así, e molaríame experimentar eso, outras culturas, eso é o que me molaría a mí, é utópico totalmente, non sei se chegarei igual morro antes, non o sei, o sea, que non o sei, pero sí que é o que me molaría. Que guai. Esa liberdade, non? Pois vamos a volver a esas cartas do principio que levan aí durante todo este tempo que falamos e gustaríanos que as levantases, as mirases... As tres? Sí, por mira, orden, as as tres a vez, como queiras. As enseñases á cámara. Se se queres miras ti, as vas ensinando. E Porque agora- son así un pouco abstractas, sí. Correcto. E agora Quijote. terías que facer unha metáfora de todo o que levamos falado nesta hora, enseñas por aí, e dar un pouco esa mensaxe á audiencia de todo o que falamos, da importancia do humor, da educación, de todo, cunha desas tres cartas. A idea é un pouquiño pensar isto de fora da caixa, non? Entón, escoller unha, o motivo polo cal a vas a escoller, só sabes ti, e nos explicas como a relacionas co tempo que estivemos falando ou cun mensaxe final que queiras dar á xente que poida ver o podcast. Ostras, eu diría que foi bastante equilibrado. Vale. O equilibrio. Ora, estou flipando nesta carta, tío. É que é a única equilibrada e dixo, que pasa aquí, tío? Pero... Se non xogaches o Dixit, son moi... Claro, Son todas así. Xa estou vendo esa misma... Son todas locuras. Sí, pero bueno, isto é misma aleatorio totalmente. Pero sí, un día que bastante estruturado todo. Que guai. Pois nada, con isto imos pechar o conto. Moitas grazas por vos. acompañarnos, Gabi. A vos. O único que se queres imos pedirche temos esta regadeira que é como símbolo. Se queres deixarnos unha palabra, unha frase, algo que ti queiras, pois deixoche por aquí, se che parece. Vale, sin problema. Xa está por aí tuneada bastante. Vamos a A buscar. ver se tes un oco por aí. Non hai moito sitio, pero bueno, xa como remata a temporada pronto, xa jubilamos. Despois de lo subastar. Vale, a ver se atopo aquí un burato ou algo. Normalmente aquí aproveitamos para mencionar, pois, Aquí, o sea, sí, Aí Onde podes queiras. poñer, sí. Sí, sí, sí. hai espacio. aproveitamos para mencionar onde poden encontrar o invitado. Neste caso, creo Eu non vi, non te vivo. creo que non é necesario. Digo, Contanos ideña. podes me atopar en Instagram, en TikTok, onde queirades. Gabi con 3 is que 8. O dos 3 is, decido yo a meta aquí. Choparme cantas is, hai moitas is. Habrá moitos Gabis no mundo. Sí, claro, fun poñendo Gabi i. No, i. Claro, tío, por joder, tío, cantas is. Claro, pues aí quedou. Que guai. Pois non sei se nos podes contar aí un pouco a mensaxe ou a palabra que A vas... verdade que non sei ninguno. Sinceramente. Teño un cerebro. Flipas, Vou copiar isto. Vou poñer un topipaso, sabes? Dos que uso sempre. Veña. Ese teñes. Non comer churrasco ao forno. O churrasco ao forno non é churrasco. Creo que non hai frase igual que represente mellor este podcast e a idea que tiñamos de facelo. Así que con isto imos rematar. E agora cando estés listo, se queres comentar algunha cousiña final,
deixamos Nada, decir que... o churrasco feito. Decide... Bueno, aí, sigue desta xente. Está empezando, joa. Home, por favor. Bueno, pois mil gracias, Gabi, por dedicarnos este tempiño. Paso vos a factura. Despois pasan. O teu romper tamén, Es nada, está posto polo ayuntamiento. Pois deixámoslo aquí. Gracias por acompañarnos. Vémonos no seguinte. Recordade, el equipo Es la llave del éxito.